O maratón é unha proba que é como a vida mesma, empezas pois moi alegre, moi contento, logo empezas a dudar, logo empezas a pasar francamente mal, a sufrir, e logo é o éxtasis absoluto cando ves que entras e che poñen a medalla, é o máximo, entonces por eso é tan bonito. Estes 4 chantadinos veñen de completar a Maratón de Sevilla, unha das probas de referencia no atletismo que chegaba onte á súa 34ª edición e unha vez máis con presenza de deportistas locais. Recén chegados analizaban satisfeitos o reto cumprido dos deportistas afeccionados que fan do running unha motivación case diaria. O Ximnasio Arena acolle parte das súas sesións de adestramento. Fernando Porto, con algo máis de currículo nesto das maratóns, superaba a súa marca e lograba completar os máis de 42 kilómetros en 3 horas 24 minutos e 43 segundos. Non iba a baixar de 3 horas 30 e fixen 3:24, entonces pois moi contento, ademais baixei casi 9 minutos da marca que tiña en Lisboa, entonces pois a verdade que moi contento. Falábamos hai un momentiño que, bueno, non é a primeira vez que participas nunha maratón, contanos un pouco. Sí, pois fai 3 anos, creo que debutei en Valencia, e despois corrín Lisboa, e isto pois lévate dunha a outra, e agora Sevilla, e supoño que hoxe porque hai bastantes maniotas, pero mañá empezaremos a pensar en algún outro obxectivo, non? Bueno, adestrades moito, non? Bueno, cando estás na preparación suelen ser 4 meses, e entonces 3-4 días por semana sí que son, e entonces esos 4 meses sí que, bueno, fanse duros, pero cando che gusta. Xesús Mazaira logrou baixar nada menos que 22 minutos da súa marca anterior e acudiu sen afán competitivo algún a unha cita deportiva na que se mesturan deportistas máis profesionais e corredores amateur. Unhas 13.000 persoas inscritas e uns 9.000 que lograron rematar a distancia de Filipides. A marroquí Kutar Bulaid bateu o récord feminino con 2 horas 25 minutos e 35 segundos e o keniano Tuey Dixon foi vencedor absoluto con 2 horas 8 minutos e 22 segundos. Creo que é a segunda vez, non, que participas nunha maratón? Sí, a miña segunda maratón, estuve fai ano e medio en Valencia e, como di Fernando, ao final engancha, non? Creo que ese pequetín de sufrimento que é o que fai que eu intento repetir e, bueno, sobre todo as xornadas de entrenamento que hai detrás desas, que vas un día cun compañeiro, outro día con outro e ao final creas uns vínculos, é unha relación que, bueno, é o que che fai tirar desto, botalas de menos, e como di Fernando, pois agora pensar na seguinte e nada máis. Non me gusta sufrir moito, aínda que se sufre, por moito que a xente pense que non, súfrese, e sobre todo contento por ir na compañía que iba, con amigos, pasalo ben, acabamos todos, e, bueno, sobre todo pola xente que o fixo por primeira vez, por Fernando e sobre todo por Roberto, que tuvo unha lesión aí moi dura, e tal, pois ao final é unha satisfacción para todos os que estamos aquí entrenando no Gimnasio Arena, non? A disciplina consiste en 2 días de running a parte de algúns exercicios no ximnasio e cando se achega a maratón hai que reforzar con tiradas longas a fin de semana. Uns tiran polos outros facendo boa a filosofía do deporte. Foi moi duro, foi moi duro, pero bueno, o Argallán isto fundamentalmente foi que me convenceu e tal, porque xa por outras veces intentaran convencerme, pero bueno, apareceu un día cun plan de entrenamento de 3 días a semana, o cal era máis asumible para min, e a verdade é que mereceu a pena, satisfacción. Rematáchela que... Sí, remateina e ademais, o sea, cun tempo que dende logo non esperaba. Baixei das 4 horas, que, bueno, nin de broma, cando empecé a entrenar pensaba que podía facer eso, pero... Mellorar os tempos día a día no adestramento e a motivación dos últimos kilómetros da carreira son factores comuns pro éxito. Iglesias acudía sen adestrar e despois dunha lesión. A mí levaronme engañado, así de claro. Rompín alá polas navidades e a verdade que xa pois tiamos feita a reserva, tiamos feito todo o plan de ir para lá e, bueno, eu iba de turismo gastronómico que resultou fabuloso. A verdade que sí, comemos moi ben en Sevilla, trataron moi ben. E despois, pois, bueno, metín as zapatillas así un pouco a última hora, porque sabía que, bueno, tiña que estar aí con eles na salida, polo menos.
Entran moitos factores como, pois, bueno, non deixar de fazer deporte nunca, sectores anímicos, no sentido que, bueno, pois, unha vez que estás ali, levas o corpo ao límite, e despois, pois, a experiencia de facer deporte a mellor continuamente, que eres capaz de dosificar, coñeces o teu corpo, e nese caso foi o que máis me valeu, non? Dicir, bueno, eu se quero acabar isto, dende logo, teño que facer a miña carreira a partir de aquí, que foi o que fixen, e xa os últimos 5, 4 kilómetros vas no aire, pois dicindo, home, pois isto ahora sí que xa tes aí un ritmo nas pernas que incluso é curioso, acabas de correr, que che sobra todo e casi queres como seguir correndo nese ritmo, non?